sábado me asombro a ler a súa proposta, porque vostede é o espírito da incongruencia e a falta de coherencia. Porque resulta que vostede cos seus concelleiros, que vostede como alcalde, co seu voto no pleno de novembro, apoia modificar o regulamento para que se dé conta da xestión das mocións e agora na súa proposta di que non se modifica. Entón, se nos podes explicar que variou nese prazo e aparte, cando hai un ditame xa desfavorable respecto a esa alegación da Comisión celebrada o martes, tanto o BNG como o Partido Socialista nos pronunciamos en contra da alegación que presentaba a Asociación de Veciños en Porto de Maio, porque desde o non se oculta é unha alegación claramente oportunista, que o único que pretende que os veciños de Moaña non se enteren das xestións que fai o alcalde coas mocións que se presentan neste pleno. Entón, dito isto, se nos pode explicar como o seu grupo no pleno de novembro apoia unha modificación do regulamento xunto co voto do Partido Socialista e coa abstención do BNG e agora, 4 meses despois, fai unha proposta na que se di que non se modifica o regulamento de participación veciñal no artigo 14.